Estamos no porto de Burela, pero non para falar da pesca, sino da outra faceta, da comercial, que parece que se remonta a finales do século pasado, a comezos desto, falamos da madeira, da descarga do caolín, pero esa faceta comercial xa ven de comezos do século pasado, hacia os anos 40. Resulta que o caolín, é ben sabido, sae das minas de Fazouro, das minas de aquí cerca, pasa polo lavadoiro de caolín e logo viña hasta aquí en camións, basculaban e quedaban como montañas de caolín que homes e mulleres tiñan que transportar en cestos hacia os barcos de cabotaxe que logo o levaban, bueno, pues a outros portos, outros puntos de España e incluso hacia o estranxeiro. Gustaríame resaltar o papel das mulleres. Había moitas traballando na fábrica de cerámica de Cucurni, pero cando tiña lugar unha descarga de caolín, aínda se empregaban outras máis, eran as chamadas temporeiras, que o que durase durante uns días, bueno, pues con cestos determinados, de madeira, pois descargaban o tempo que fixera falta. A anécdotas, pois unha Gloria do Corneta, delgadiña como era, unha rapaciña nova, tamén axudaba, bueno, era tan delgada que non sei, armáronse aí un batiburrillo que un pouco máis acaba a pobre da muller na propia bodega do barco. Bueno, isto fixose así a capazos durante os anos 40, dos 50 e dos 60 xa veu, xa se tecnificou o proceso e apareceron xa as cintas transportadoras. Bueno, había tamén mulleres, pero xa era diferente, cargaban para a cinta, aí foi donde la de un traspiés e un pouco máis e nadie a botaban falta, de tan delgadiña que era e acaba con todo aló. Pero bueno, isto segueu hasta que xa se parou o caolín, a descarga, pois creo que na década dos anos 10 ou así deste século pechou, entonces, pois non, agora só nos queda da faceta comercial a madeira.